do Club Baloncesto Noia quedou campeón da Copa Galicia no ano 2001. Todos os anos se xoga o Campeonato de España e aí se fixaron en él pois os do Real Madrid. Bueno, conseguiu, como vedes, un montón de trofeos, como junior xogando xa en ACB, xogaba no equipo junior do Real Madrid por toda España. Logo, no mes de xullo, para nenos de 6 a 16 anos, o Club Baloncesto organiza o seu campus de verano. Covibraño, o sea, está poco hermano, ¿no? ¿Aquí? Vale, bueno, ¿qué estáis aprendiendo aquí en los campus de ¿Cómo te sentiste cuando te separaste de tus padres con 14 años para ir a jugar a Madrid? Bueno, ellos vinieron conmigo a Madrid, non me cheguei a separar, pero é unha experiencia complicada ao principio porque vas a unha gran cidade, un pouco pequeno e costoume adaptarme, pero unha vez que me adaptei, a verdade que estuve moi contento ali, ¿no? ¿Tuviste lesiones graves a lo largo de tu carrera? ¿Cuáles? A máis grave foi cando me rompín o peroné, que foi a máis grave, estuve un mes parado, 2 meses para xogar e foi a máis grave. Cuando estás en un partido, ¿cómo te sientes? Pois depende do partido, se un partido importante sempre estás máis atento, máis concentrado, se un partido máis normal, por decirlo de alguma maneira, pois máis tranquilo, ¿no? ¿Tu altura afecta a tu vida diaria? ¿En qué? Por exemplo, entrar aquí, ¿no?, ca porta, pero aparte diso de un matiz máis, a verdad que, por exemplo, no equipo, cando viaxamos no autobús, é un autobús máis grande, as camas máis grandes, trátanos un pouco máis especial, ¿no? ¿Qué número calza? Un 50. ¿Consigues fácilmente tu casa? O deportivo non teño problema porque, bueno, a marca Adidas envíame as zapatillas e no calzado máis de vestir, pois compro por internet. ¿Cuál fue el trofeo más importante de tu carrera deportiva? Campeón de Europa. Ahora estás de vacaciones. ¿Qué haces normalmente en tus vacaciones? Bueno, pois ahora os primeiros días estou tranquilo e despois empezo a hacer gimnasio e en xullo empezo co adestrador personal que teño e empezo a adestrar mañá, por todas as mañás. Gracias por la entrevista. Nada, a vos. Bueno, yo siempre digo que, bueno, son un xogador que non hace lo ben sempre, pero na vida, como toda, que hai xente que ten talento para máis cousas e outros para outras, Dios deu máis para xogar a baloncesto. Nada. Que é o que máis te gusta do teu traballo? Bueno, me gusta, pois é xogar, non? Adestrar, bueno, costa un pouco máis, pero o que todo xogador lle gusta é xogar. E se podías venir al recreo a jugar? Y después creo que en recreo, no sé, lo que digan lucha. No, porque é como, por exemplo, se pegaxo a cosa, é como un xogo máis, al final xogaba o sexto, bueno, vin que tiña maneiras, bueno, os adestradores de outros equipos preguntaron por min e foi un pouco así todo.